As 188 persoas que o ano pasado participaron na primeira carreira popular Condes de Albaré e Pazo Baión animaron a adega a convocar unha segunda edición. Nos tomamos a iniciativa o ano pasado de celebrar esta carreira como conmemoración dos 30 anos de Condes de Albaré e dos 10 de Pazo Baión, pero tivo moitísimo éxito, nos gustou a iniciativa e creemos que debemos mantela. A cita será o vindeiro domingo, día 14. Os inscritos terán que completar un percorrido de 13 km e medio, que o ano pasado o corredor máis rápido rematou en 54 minutos. O circuito foxe das estradas e leva os participantes polas paisaxes do entorno do Umia. Invitamos a todos a que disfruten das magníficas paisaxes que temos no Salnés. Vamos a facer un percorrido desde Cambados, pasando por Ribadumia, chegando aquí a Vilanova, e a verdade é que paga a pena moverse, poder disfrutar de viñedos, hortas, do río Umia, que a parte do recorrido vai ao seu carón. O percorrido arrincará dende a adega Condes de Albaré e en Cambados. Tamén pasa polo concello de Ribadumia para finalizar nas instalacións de Pazo Baión, en Vilanova. Ali os participantes poderán gozar dun viño e de música. Unha carreira que fomenta o deporte, pero ao mesmo tempo se mestura unha serie de factores que a fan máis recoñecible, como é o viño e a natureza. Dende o Concello de Cambados estamos totalmente involucrados co deporte. Eu creo que este tipo de eventos que axudan a reforzar un pouco máis a comarca e, polo tanto, o Concello de Ribadumia o que quere é precisamente agradecervos ese traballo, esa labor que estades a facer. Las cosas cuando salen bien, está bien que se conviertan en una tradición y yo os animo que para el año siguiente lo volváis a hacer, que estaríamos encantados, porque es algo más que se sumaría a las tradiciones de todos los eventos que hay en el verano na comarca. As inscricións están abertas ata o xoves. Haberá 5 categorías a partir dos nados no 2001 e poden formalizarse na web www.championshipnorte.com.